Ola a todos. Se algo descubrimos en Alalá é que a paixón que senten os gaiteiros pola súa gaita normalmente nace xa canda eles. Moitos dos gaiteiros vellos empezaron a tocar sendo nenos. Pero por moito que coñecemos gaiteiros non deixa de sorprendernos, porque cada un ten unha historia diferente. E os 4 homes que imos coñecer hoxe levan sendo gaiteiros toda a vida. O fundador do grupo, Os Queixas, é como se chama o grupo, foi Manuel. Cando o fundou, tiña 13 anos e xa vivía aquí en Cerceda. Claro, desde aquela pasaron 66 anos e o máis curioso é que os Queixas seguen actuando e Manuel segue sendo gaiteiro. Claro que tamén é certo que desde aquela Manuel andivo ao xornal. Foi cesteiro, foi afiador, paragüeiro, barbeiro e ata foi enterrador durante 18 anos. Por suposto, queremos que nos fale de todo iso, da tradición, da vida, da morte, das mulleres, dos homes, do traballo e da festa e da música que imos escoitar esta noite cos Queixas aquí en Alalá. Quedades? Aquí, respirando os aires de Cerceda no lugar de Pau do Lobo, criouse Manuel Gende e a golpe de vivir foi moldeando o seu carácter. Amable, pousado e cun sorriso tímido que lle asoma ás veces e que delata ese punto pillabán que tamén ten. Manuel mira o mundo sabendo que case todo ten arranxo. Un home do que chamamos aquí na aldea mañoso, non? Que tanto arregla un paraguas como unha televisión, como che afía un cuchillo, como che pon a funcionar o seu propio trator, que a mitad das pezas que ten seguro que xa as poñería el da súa man. Xa vos dixemos que este home viviu 1000 aventuras, tamén era a emigración. Esa foi a peor, porque lle custaba moito estar lonxe da familia. Así que volveu disposto a buscar, a probar o que fixera falla para sair adiante, de cesteiro, de barbeiro ou de enterrador. Non sempre foi doado, pero aquí segue. En esa teima por sobrevivir foi despertando a admiración dos que tiña arredor. De feito, aínda o ano pasado recibiu unha homenaxe da Asociación de Veciños. Todo sente unha debilidade especial por el, por este gaiteiro de mirada tranquila. Que vou decir de meu pai? Que lle dixo eu de meu pai? Fenomenal, maravilloso. E aí está, con moitos anos. É que seguían que tendo ganas de tocar a esta edad, e de ir polas festas aí no verán, eso, de maravilla. Nós éramos uns labradores, pero os meus pais eran uns labradores pequenos. A verdade é así mesmo. Eran uns labradores pequenos e non collíamos o bastante para comer durante o ano. Entón, pois, salíamos, eu e as miñas irmãs, salíamos por aí ao xornal. Ganábase unha peseta de dúas e máis comíase. Todo a vez coa tocadura da gaita. Porque a tocadura da gaita non tiña que ver nada co resto, que eso era as noites e os domingos e os días de laborables iba ao xornal, ou na nosa casa ou ao xornal por fora. Que é andar de xornaleiro? Porque a un rapaz de 12 ou 13 anos te dices hoxe en día andar de xornaleiro e non sabe ao que te refires. Que era andar de xornaleiro? Pues andar de xornaleiro é ir á casa dun labrador e axudarle a traballar, axudarle a echar no millo, axudarle a refollar no millo, axudarle a cortar no toxo, e comíase ali todo o día. Cantas horas se podían traballar? Cantas horas? Antes de rear o sol, había que estar na casa onde ibas traballar. Ajá. E mentre que se vise... Hasta que se poñía o sol. Mentre que se vise, había que traballar.
Este fue aprendendo eu solo, hacía falta. Entonces, pues, para afiar as tixeiras de cortar o perro e todas as cousas, pues, fue empezando tamén con cuchillos e navallas e así. Agora sería afiar unha tixeira. Pues, desde que empecé a facer os cestos, xa non fui máis nada ao xornal, porque ganaba máis, un pouquiño máis que ainda ao xornal, máis estaba máis a gusto. Pero tuve moito choio iso durante 25 anos ou iso, tuve moito choio de cestos que non daba feito. Pero despois empezou aí un comercio na Coruña que se chamaba Barros, que empezou a facer nos bolsos, empezaron os bolsos e acabou os cestos. Aquel cesto que está ali detrás fixéchelo ti. Sí, moitos miles de cestos fixen. Cambiaches o xornal por facer cestos. Sí. E cando acabaches cos cestos, con que seguiches? De albañil. De albañil, tocaba de albañil. E como ibas aprendendo todo eso? Porque facer cestos con ser albañil non ten nada que ver. Iba aprendendo de quen sabía. Mirando. Mirando. Achegándose ao río, como decías antes, non? Ti empezaches a tocar a gaita desde moi neno. Con 13 anos, fixeches o primeiro grupo que... Con 13 anos empezamos a tocar xa algunha cousa e o máis José Villaverde. Nos Queixas? Que está aquí na esquina. Nos Queixas, xa? Fomos os fundadores. Mi madre. E a ti quen xe enseñou a tocar a gaita? Porque con 13 anos xa fundaches o grupo, quen xa enseñou? Aprendín eu, porque sempre, cando levei idea, pois sempre detrás dos gaiteiros ou moi cerca dos que están tocando. Viñan tocar por aquí e estábamos detrás deles, que nos levaba idea, estábamos detrás deles pescando, non? Porque acaban de as tretas, ten que estar na beira do río. Ten que mollar os pés. Está na beira do río polo do pronto. Din por aí que de tal pano tal saia, así que se o pai adoraba tocar a gaita, o máis lóxico é que lle metera o bichiño no corpo aos fillos desde moi pequenos. E así, contaxiados para sempre polo feitizo da música, armaron con seu pai un grupo familiar para percorrer as festas. A nena co bombo, o neno ca caixa e papá Gende ca gaita. Pois empezamos aquí na bodega. O papá estaba tocando na gaita, fomos nós a mirar e vide pa aquí que venga. Empezamos a tocar aquí con el. Claro, el acababa de vir da Alemania, xa non tiña compañeiros para ir tocar. Un día viñeron a chamalo porque fixéramos, non me acordo, unha festa nun sitio, e pois sí que vamos, e fomos os tres a tocar por aí. E despois máis tarde xa se xuntou outro señor con clarinete, e seguimos a festa así 12 ou 13 anos, como que nunca era cousa. Bueno, eu empezaría, non sei, con 8 anos ou por aí, creo. Sempre veñen recuerdos, non fai falta tocar para que veñan os recuerdos.
Meu pai sempre estaba tocando a gaita cando tal, entonces a cousa empecé medio de broma, que nos gustaba tocar e tal, pero despois, bueno, empezas a salir a tocar a unha festa, unha cousa e tal, e seguiu así a cuestión. Despois, cando vas sendo máis maior e máis tal, non é igual estar de festa que estar facendo unha festa. Pero, bueno, é unha cousa que facíamos porque nos gustaba tamén. Sí que me gustaba, un pouco meu irmán tamén ten razón, que íbamos ás festas e, bueno, pero de vez en cando eu escapaba, me iba a bailar, Eu pousaba a bomba e iba a bailar pouco. E ben, e despois nas festas, sí, íbamos a un montón delas, estábamos no verán, sobre todo estábamos sempre de festa. Foi unha maneira de aprender algo bonito tamén. E de vivir con moita xente, de tratar con moita xente, xa desde pequena. Ben, o vivido douno por ben feito. A mí acordame de unha vez, podemos tocar unha de rodís, non había palco, se era bon, ese poñemos uns bocóis, aí poñemos en riba dele e tal, bueno, está ben. E puxeron ali 4 bocóis, así, un alto, así que tal. Resulta que eu tuve unha mala suerte, que conforme me puxen en riba do bocoi, o fondo do bocoi foi para dentro. E o bocoi case era tan grande a min, e eu quedei con os brazos así no bocoi. E aquilo, pois, foi a risa da festa. Era a volta da misa do Sacramento, que había moitísima xente. E pois, claro. Esa foi moita risa. Aquela peza que había a tocar ali. Eu fui para arriba, eu no fundo do bocoi un baixo. A morfita. Aquilo chamou a atención. E a ti onde che gustaba tocar máis? En que sitio che gustaba tocar? Non sei, na festa, na procesión, na fiada, onde che gustaba máis? En todas as cousas, O que pasa que na procesión e na misa, pois, requiere unha atención especial, porque é só aquel momento, pois, requiere unha atención de outra maneira, porque estás tocando en un sitio, e como dixen antes, como nos músicos non sabemos, pois se hai un engaño, hai unha cousiña que tal, bueno, ainda vai pasando, pero podendo ser na procesión e tocando a alzari, ali todo o mundo garda así, o máximo cuidado. O sea que esa era a parte que a ti máis che gustaba? Sí, non, é a parte, claro que gusta, pero é un instante, e iso ten que salir ben, se pode. En que outros sitios ibades a tocar? Había facían rifas de naranxas e dunha cousa así. Rifas? Que eran rifas? Había unhas xuntas e facían unhas rifas e rifaban, por exemplo, a un tocaban e se cadera 10 ou 12 naranxas, e outro non tocaba nada, e despois me vin a rifar outra vez, e así. E cando se facía unha rifa levábanse gaiteiros? Levábanse, sí, temos ido a algunhas rifas de gaiteiros. Xente, se fa un favor ou que? Sí, sentes un favor. Estás cómodo, así? Sí, sí. Buenos días, e afeitar tanto onde? Afeitar, sí. O pelo non te falta de cortar hoxe, verdad? E non cortei hasta antonte. Pero parece que che rebeixaron moito por riba. Rebeixaronche moito aí por riba. Aí pasaronse un pouco.
Isto é o que se chama sorna de barbeiro e complicidade co cliente. Pero queredes saber de que outras cousas falan os homes na barbería? A ver se adiviñades. De mulleres, home, claro. Tiñamos moitas mozas, pero elas non sabían nada. Tiñamos a nosa, elas non sabían nada. Pero había boas mozas, estuveron vestidas como hoxe. Sí. Estuveron vestidas como hoxe. No, eran un pouquinho máis pequenas, eran así todo. Antes tiñan máis verte, porque sabes por qué? Porque para fazer outro con elas, o que tiñas que levabas patadas, Sí. non deixaban agradar. Había que andar con cuidado. Había que andar con cuidado. Que a lengua é para falar. Non hai que botar a man ás cosas que non son de un, non se pode botar a man. Hai que pedir, con educación. As cuchillas son un pouquinho... Se cada son máis suaves que a navalla. Ahora, como a navalla, non. A navalla non afeita. No, bueno, mañana non é feito. Lastima a navalla, Antonio. No, algo tira, pero, bueno, ainda non hai queixe. E este de cortar o pelo, máis ou menos como outro, pero para afeitar aí, ten a zona de número 1, A mí de verdad que me costa moito entender que fixeras cestos, que foras albañil, que foras enterrador, que foras barbeiro. O primeiro que che sentou aí na túa silla, a ver, barbéame, que? O primeiro que lle cortei o pelo, pois facía gana de rir. A quen tuvese pena, Por que? Que lle fixeches? Facía gana de rir a quen tuvese carraxe, non? Se nos entendemos. Sí, que lle fixeches? Fixen Un 7. unha churrada grande. Logo empecé a ser barbeiro. Logo, cantas cabezas pasaron antes de ser barbeiro? Non, pouco. Logo empecé a darlle algunha traza, Esa cadra mellor que hoxe. E o da barba? O da barba tamén. Pero afeitar a navalla non debe ser moi fácil, o que? Eu afeiteime a navalla, afeiteime onte a noite, creo que non estou moi mal afeitado ainda. Estás impecable. Eu creo que sí. Xa está eu. É que ti aquí hai que andar moito con tino porque Me sangra. tes moi suave a piel aquí no queixo, como se chamamos, non? Sí. E por iso os gaiteiros de agora tocan unha jota, unha muñeira, pero antes tiñamos que tocar de todo, porque tiñamos que fazer de orquesta. Tiñamos que tocar pasos dobles, tiñamos que tocar rumbas, valsas, jotas e muñeiras, é do que pedían. Iso nós ainda seguimos. E iso ainda seguimos, nós ainda é a tradición que nós temos ainda con nós. E antes había o costume de permitir o baile. Entón, ti se tiñas unha moza que che gustaba, e a moza se lle gustaba o mozo, había que retirarse para non prestar o baile. Debe ser moza dela que xa está no retiro. Está no retiro. O barba moito e a cara blandiña. Bueno, aí vas, Antonio, mentres que non che medre, vas afeitar. Está afeitado. Sí.
Antonio, ti empezaches a tocar con 15 anos cos Queixas. Sí. Más ou menos. Sí, por aí con 15 anos. Foi a primeira vez que fui tocar con eles. A onde foches a primeira vez a tocar con Pois eles? fomos a un sitio que se chama Sanamedi. Fomos a unha festa de ramo, fomos buscar o ramo a casa, despois fomos hasta a iglesia, tocamos a misa, despois tocamos a procesión, despois fomos a comer á casa, porque daquela xuntábase moita xente, o que facía o ramo tiña moitas familias, e xuntaba moitas familias, e facíase unha festa enorme, os gaiteiros tocaban ali, as mulleres despois iban a bailar, e os homes, eso pasábase. Que ben pasabades, Era un encanto aquilo, con respecto a ahora, aquilo sí que era vivir. Había que pasar traballos, pero pasábase moi divertido, moi divertido. Ti eras dos nenos que xa andaba detrás deles. Eu, cando sentía tocar en calquera sitio, cando sentía unha gaita, alá iba a mirar, a ver quen era. E eles, cando tocaban cerca de nós, pois, cando non me deixaban ir xa, despois de 9 ou 10 anos, eu xos iba a ver sempre. Ibas detrás deles, que Iba curioso. detrás deles. Eran os teus ídolos daquela. Claro. Creo que a túa primeira gaita era de Manuel, precisamente. Manuel quería comprar outra nova, e vendimos a minha que tiña. Era Manuel como afinaba sempre, mas poñíame as palletas, que ele facía palletas, tamén, daquela. E Manuel tocaba moi ben, mas afinaba a gaita moi ben. Eu pensaba sempre que cando salía daqui da casa de Manuel, coa gaita afinada, pensei que a gaita, como eu tocaba tan ben a Manuel, pensei que me iba a tocar a min tamén. Que tocaba sola? Que a gaita que tocaba sola. Chegaba a nosa casa e a gaita xa non tocaba como a tocaba Manuel. Nesta muñeira vou a dedicar especialmente a miña paisana, a máis ao meu fillo, que son os que están aquí, e aos que non están tamén, e aos meus familiares, a máis a todo o público que se encontra aquí. Moi bien. A muller é a mellor cousa que hai no mundo. As mulleres son moi listas, E iso de que as mulleres saian a traballar agora fora da casa e tal, supoño que a ti pareceche ben, pero hai xente que di que iso tampouco é moi bo. No, pero é bo. É bo, porque entonces a muller está sempre na casa, entonces a muller tiña que ter un sueldo como o home que vai traballar. E non te vai quitar, que non lle dan. E dice, bueno, pois ela está na casa facendo a comida, limpiando, cuidando das criaturas, e todo. Bueno, e o home está traballando. Bueno, pois a muller tiña que vivir un sueldo tamén, porque está traballando tamén. Que tal con María? Oh, María, estupendamente ben. Enfadase ás veces comigo, e ten por qué tamén, porque se enfadar ás veces. Outras veces non, pero estou contento dela. Non me pagou nunca. Se quedaran mercinas, pero pagaron que me pagou nunca. Non? Non. Nin cando chegabas ás tantas de andar tocando por aí adiante, Tampouco non me pagaba, non. Ao contrario, cando chegaba ainda me estimaba. Estimaba que chegaras. Claro, normal. Antes. Antes. Ahora non. Porque sí. Agora... Cambia a relación dunha parella despois de tantos anos? Porque, claro, vos levades xuntos máis de 50 anos. Mas sí.
50 anos e cantos. En todo ese tempo, que pasa na relación? Un aprende a comprenderse, a soportarse, ou quérese máis? Como é? Quererse máis tamén deu no libre que unha muller non lle quixese a muller, que un home non lle quixese a muller, ou a muller ao home, máis que o día que se casan. Casarse é unha ceremonia, é unha cousa, para xuntarse un documento, un compromiso. Pero é que despois, malo se o cariño non aumenta desde o día que se casa para diante. Ai, carambas. Teño que me sentar aí, porque non para sentar para canto máis dereito. Eu ás veces dixo te quero, mas digo, verdade, pero non me quero creer. Non. Dixo algo primeiro. Dixo cariño. Pero non é cariño dese cariño que hai aí para lá de Ferral, é un cariño máis de cerca. Bueno, pois vamos logo a tocar eu máis a miña pepereta e tocar o zumballe. O zumballe. Manuel, sabedes, é un home que non anda con voltas. El sempre fala claro. Cando coñecemos, todos pensamos que cara de boa persoa ten este home. Pois neste caso era certo. Confirmado polos amigos, polos veciños e sobre todo pola súa pepereta, como el lle chama, que o adora. Velaquí os tendes. Isto que vedes tamén é cariño. E despois de albañil, que veu? Despois de albañil, desde que parei, que me jubilei, pois fun enterramorto de 18 anos. Non todas as persoas valen. Para enterrar, a mellor sí, ou para cerrar ou abrir unha urna ou eso. Pero se se dá algún caso, poucos, pero dá algún caso de ter que cambiar un cadáver dunha sepultura para outro, pois eso sí que causa un poquinho de respeto. Pero as cousas sempre ten que ver que nas faja. Hai persoas que din, bueno, pois a mí non me gusta, pero Dios diga que nos faja. Alguén ten que facelo, non? O panteón está cerrado. Pois hai que quitarlle a tapa. E despois ten unha tapa para poñer interior por dentro. E despois, a continuación, recintar, mirar que quede ben arregladiño, porque pode haber unha ranura, porque as moscas e os mosquitos sempre lle olan un poquinho máis que nós. E hai que ter a precaución de cerrar ben. E ainda desde que está cerrado, volver a mirar ben, a ver se efectivamente está cerrado. Enterrador, quero que me fales deso. Podemos falar deso? Podemos. Porque o mundo dos mortos é... Mentre que non me enterren a mí, podo falar. Mira, podo falar deso. eso tamén cambiou moito. Porque vamos a ver... O morrer? Todo o que rodea os mortos, sí. Antes os velorios eran na casa. Sí, agora non son. Agora tanatorio todo. Agora todo tanatorio. E ti como ves isto? Primeiro non o vía ben, porque, claro, parecía unha cousa extraña que non estaban acostumbrados. Pero agora vexo ben. Vexo ben, porque ali hai sitio para estar a xente e ali está todo bien arreglado. Pero había xente que o interpretaba como unha falta de respeto isto dos tanatorios, non? Sí, unha falta de respeto por aquilo que a xente non estaba... Porque máis ben pensaban, botaron a persona fora da casa o día que se enterra, o último día que está na terra, o que está na casa, botaron para fora. E a xente pensaba, e a xente máis eu tamén, non sei se son xente tamén, pero... Personas, sí. O que había, unha cousa que para aquela sería unha cousa boa, para agora unha burrada. Facías unha festa todo o día que se enterraban familiares naquela casa, mandaban a vir os familiares todos e veciños e había festa naquela casa ás 12 máis a noite. Non digo festa
de se emborrachar e eso, pero había comida, patacas, a carne, a viño, Que cousa máis curiosa. molete, como se chamaba antes o pan, bueno, eso, era outra burrada. Oxe, o que era jantar, que vai, eu quero comer, que vai á súa casa. Morre unha persona e quedar ca perda da persona, a máis depois comer o que eles sabiam comer en 15 días. Bueno, lásme moitas veces, porque son humanos como os outros, e ves chorar personas por quen choran polos seus seres queridos, e tamén te acordan os teus, e choras porque ves aquela persona así, a máis tamén choras porque tes defuntos tamén. Ti pensas algunha vez neso, non? En que? Na morte? Ai, penso coño. Sí? Penso todos os días. Como vas pensar todos os días? Sí. Por qué? Porque teño medo de morrer. E sabe que eu teña que xa sei que teño que morrer tamén. Todos? Todos. Pois o que non pense, o que non penso está moi engañado. O que non penso na morte está moi engañado. Cos anos un ten máis medo deso? Cos anos? Sí. Non. Ou valo asumindo? Ni máis gana tampouco. Claro, eso xo adivino. Ni máis medo, ni máis gana. Bueno, entre vós como pasades? Faládeme aquí 4 homes como 4 pinos que van por aí adiante de festa. A parte de todo, creo que non vámonos os 4 van. O sea, hai que decidir alguna cousa, hai un que decida, os outros imos de acordo. Primeiro preguntamos ao maestro sempre a ver que faceremos. O maestro E despois ele dános lá por como o que ve. Normalmente imos xa en baixo ao respeto de Deus, non? Agora facedes as alboradas en camión? Sí, un camión ou un trator. Ou senón un carrito deses que veñen de que un poño detrás do coche, e imos tocando, poñen unhas flores, poñen unha cousa, todos. A primeira vez que fixemos unha alborada na nosa parroquia por casa a casa, con unha parroquia pois grande, entonces a nosa ilusión era facer unha alborada a casa, entonces ocorreuxonos pois montar un camión, un jeep do exército, e tuve que convencer a Manuel para que se me sentara no jeep nunhas mesas que lle puxamos, por supuesto, seguras. E ao principio era un pouco reacio, pero logo despois dixo, tira que eu xa toco, xa non hai problema ningún, toco donde sea. Con 13 ou con 14 anos sabelei a gaita dos queixes, a son da gaita dos queixes. Si, é verdade. Tocan ben, me parece que son vos compañeiros tocando, porque a min estame dando clases... Alento. Estame dando clases e penso que sí, vai moi ben. A vila maior. A vila maior, que choiva, que nevo, que vai a calor. Pero aquí isto do pateado ten aquí unha volta que a min costa un traballo. Malia pasar toda unha vida aprendendo o uso e manexo de todo tipo de ferramentas, desde o legón á navalla, o que mellor domina Manuel é o punteiro. Foi un mestre de moitos e agora anda empeñado en aprenderlle a súa muller e a unha veciña. Eu vexo máis que ben, pero bueno, eu estou empezando. Pero non aprenden elas de min, tamén eu aprendo delas. Manuel sabe tocar máis de 240 pezas ca gaita, pero como del é andar sempre empezando novas aventuras, agora vai a clase para aprender a tocar o saxo e levarallo que lle leve, pero se el di que o toca, toca o seguro. Mira, pensabas hai 66 anos que
que tanto tempo despois ibas a seguir tocando nos Queixas. Non pensaba, pero as cosas cando van dentro, van. Cando van dentro, van e non podo ir, estou coxa, dai máis pernas, pois temos que ir tocar a tal sitio. Bueno, pois, te poderás, pois, vou mirar a ver. É bueno. O bicho de tocar a gaita sigue vivo e medra. Sí, o bicho vai aí, sí, vamos. Iso disfrutas eso de que a xente te mire, te aplauda, baila contigo. Iso é unha das partes, supoño, unha das máis bonitas de ser gaiteiro, non? Deso non nos queixamos, deso non nos queixamos. Sempre, a xente a nós sempre nos baila. Porque tamén lle damos por un lado e por outro, e coño, pero que é? Non é por aí? Bueno, pois damos por outro lado. Mira, non teño unha botella, pero nin temos a gaita aquí, pero... A botella está ali. Pero podemos brindar con este pouquiño, non? Non nos vergará María? Non canta por aí. Non sei onde está, non sei, non vexo. Non está. Vai estar nas aliñas, me parece. Está a cargar liñas, va, nos aproveitamos. Bueno, hasta despois. Hasta despois. Os Queixas levan facendo música desde hai máis de 60 anos. E o curioso é que neste tempo nunca perderon a ilusión. Aínda lles encanta isto de tocar e armar festa e facer que a xente baile, aínda que sexa no cuberto. E por iso os veciños de Cerceda agradécenllo porque os Queixas levan máis de medio século poñéndolle música ás súas vidas, os seus recordos, as súas emocións. Recordo os meus primeiros pasos de baile posiblemente foran ca música de Manuel, os seus fillos, que hai moitos anos, o sea, de 50 casa. Fenomenal, maravilloso. Un home que pasou moito traballo na vida, como a todos nós. Criámonos en vidas pequenas e foi sempre para diante, do mellor que pudo ser. Como veciño, é encantador. Nós, sempre que nos fixo falta para algo, en temas do que é a parroquia, digamos, sempre estuvo presente. Estuvo e está. Sí, seguro. É que seguín que tendo ganas de tocar a esta edad e de ir polas festas aí no verán, eso, de maravilla. Aquí, respirando os aires de Cerceda no lugar de Pau do Lobo, criouse Manuel Gende e a golpe de vivir foi moldeando o seu carácter. Amable, pousado e cun sorriso tímido que lle asoma ás veces e que delata ese punto pillabán que tamén ten. Manuel mira o mundo sabendo que case todo ten arranxo. Un home do que chamamos aquí na aldea mañoso, non? Que tanto arregla un paraguas como unha televisión, como chafía un cuchillo, como che pon a funcionar o seu propio trator, que a mitad das pezas que ten seguro que xa as poñería el da súa man. Xa vos dixemos que este home viviu 1000 aventuras, tamén era a emigración. Esa foi a peor, porque lle custaba moito estar lonxe da familia. Así que volveu disposto a buscar, a probar o que fixera falla para sair adiante, de cesteiro, de barbeiro ou de enterrador. Non sempre foi doado, pero aquí segue.
En esa teima por sobrevivir foi espertando a admiración dos que tiña alrededor. De feito, aínda o ano pasado recibiu unha homenaxe da Asociación de Veciños. Todos sente unha debilidade especial por el, por este gaiteiro de mirada tranquila. Que vou decir de meu pai? Que lle digo eu de meu pai? Fenomenal, maravilloso. E aí está, con moitos anos. Este fue uno aprendiendo yo solo, hacía falta. Entonces, pues, para hacer las tijeras de cortar el pelo y todas esas cosas, pues fueron empezando también con cuchillos, navallas, así. Ahora sería afiar una tijera. Pues, desde que empecé a hacer los cestos, xa non fui máis nada ao xornal, porque ganaba un pouquiño máis que ainda ao xornal, máis estaba máis a gusto. Pero tuve moito choio eso durante 25 anos ou eso, tuve moito choio de cestos que non estaba feito. Pero despois empezou aí un comercio na Coruña que se chamaba Barros, que empezou a facer nos bolsos, empezaron os bolsos e acabou os cestos. Aquel cesto que está ali detrás, fixéchelo ti. Sí. É moitos miles de cestos fixen. Nos éramos uns labradores, pero os meus pais eran uns labradores pequenos. A verdade é así mesmo. Eran uns labradores pequenos e non collíamos o bastante para comer durante o ano. Entón, pois salíamos, eu e as miñas irmãs, salíamos por aí ao xornal. Ganábase unha peseta ou dúas e máis comíase. Todo a vez coa tocadura da gaita, porque a tocadura da gaita non tiña que ver nada co resto, que só era as noites e os domingos e os días de laborables iba ao xornal, ou na nosa casa ou ao xornal por fora. Que é andar de xornaleiro? Porque a un rapaz de 12 ou 13 anos ti dixes hoxe en día andar de xornaleiro e non sabe ao que te refires. Que era andar de xornaleiro? Andar de xornaleiro é ir á casa dun labrador e axudarle a traballar, axudarle a echar no millo, axudarle a refollar no millo, axudarle a cortar no toxo, e comíase ali todo o día. Cantas horas se podían traballar? Cantas horas? Antes de rear o sol, había que estar na casa onde ibas traballar. Ajá. E mentre que se vise... Hasta que se poñía o sol. Mentre que se vise, había que traballar. Ola a todos, se algo descubrimos en Alalá é que a paixón que senten os gaiteiros pola súa gaita normalmente nace xa canda eles. Moitos dos gaiteiros vellos empezaron a tocar sendo nenos, pero por moito que coñecemos gaiteiros non deixa de sorprendernos, porque cada un ten unha historia diferente. E os 4 homes que imos coñecer hoxe levan sendo gaiteiros toda a vida. O fundador do grupo, Os Queixas, é como se chama o grupo, foi Manuel. Cando o fundou, tiña 13 anos e xa vivía aquí en Cerceda. Claro, desde aquela pasaron 66 anos e o máis curioso é que os Queixas seguen actuando e Manuel segue sendo gaiteiro. Claro que tamén é certo que desde aquela Manuel andivo ao xornal. Foi cesteiro, foi afiador, paragüeiro, barbeiro e ata foi enterrador durante 18 anos. Por suposto, queremos que nos fale de todo iso, da tradición, da vida, da morte, das mulleres, dos homes, do traballo e da festa e da música que imos escoitar esta noite cos Queixas aquí en Alalá. Quedades!